Como director da proba é un día dramático, que podía ser un día feliz con todo este público e toda esta xente aquí a arroupar os ciclistas, que os arrouparon na mesma, exemplarmente. É un día dramático como organizador, é un día dramático como ex-ciclista, é un día dramático como pai de familia e non teño expresións para este sentimento que teño agora mesmo, como máis que dor por algo que é un deporte de risco, donde nós somos conscientes que é un deporte de risco, onde é moi difícil de controlar un estadio de un xogo nun estadio de 1300 km, mas sempre contamos que os mellores, sempre reforzamos a seguranza ao máximo dende que acá chegamos con un equipo de forzas e corpos de seguridade do Estado que é exemplar, mas non sabemos, o único que podemos decir é auténtico abatimento polo corredor, pola familia do corredor, pola súa equipa, polo director que é colega e pouco máis, que o sentimos moitísimo como organización e que é un día que non debería ter tido lugar, e ciclismo.